quería non tanto facer un retrato realista del, senón coller un pouco a imaxe e a estética que ele utiliza nos seus debuxos para representalo tamén a ele. Artlist.io. Sobre todo para as viñetas en tinta, ten un estilo moi simplificado, con as líneas moi, quer decir, que caen nun sitio con decisión, non parece que sea nada aleatorio, os personajes casi que son como geométricos. En ese sentido creo que é o que o fai destacar. Para a xente que quera empezar a informarse sobre o arte galego, creo que Castelao é un dos puntos de partida para todos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.